Almas ardentes pra chorar nacidas, unha ciencia que Deus non quixo darvos, bolboretas xentís, esparexidas, arredor dunha luz que ha de queimarvos. Almas cheas de duda, de fe espidas, dunha eterna ignorancia, eternos parvos, vermes envoltos no montón aceso de ósos de mortos que chamas progreso. Parade un poquitiño o fatigoso paso, que vades rodar sentino, e non o vento odedes, enganoso, a balbuceante voz dun peregrino, á sombra dun sol que nace esplendoroso, pola esgañada dun xigante pino, recordo vivo dunha ida pasada, entre polvo dos tempos enterrado. A vosa amiga que hasta vos atreve é de xente de paz, eu sonvos ave de pío rosiño e ás de neve que só niñar nos campanarios sabe. Dende eles colle luz, dende eles bebe o incenso en ondas que do río da neve, e cando cae esborallada a torre, mira as aliñas e piando morre. Cando teñades esta voz oído, cal eco de fantástica viola, xa estas sombras terá desparecido. Cinza solo quizáis será esta pola. Entonces, que tralo último queixido, solo será un cadáver esta retola. Almas, volvede ao voso afán, voade, buscade o fin da cega humanidade. Medroña queixa espállase no vento, por vilas e cidades á redonda, que aínda zoa con tanto sentimento como na praia cando toupa a onda. Ese triste queixido, ese lamento, de alguén vos hai que sofre pena fonda. É o pasado que morre, a lira daime, e se canto ese morto, perdonaime. Si, eu cántovos a vida no pasado, que outros vos canten a vida no futuro. Eu dun tesouro sei que está olvidado, e pra sacalo á luz, a terra furo. Si o tempo é sempre o mesmo, e agarrado vai o presente ao que pasou, seguro, podía ser, ben na vila, ben na aldea, que útil pra moitos o meu canto sea. Homenaxe á Virxe do Cristal e Ramón Otero Pedrayo da Coruña.